Partido Popular é o maior ataque que se fixa a clase traballadora desde a caída da dictadura franquista. É efectivamente, como lhe viñemos dicindo nós ao longo destes días, un auténtico golpe de Estado á clase traballadora que pretende impor a dictadura dos empresarios no seo das empresas. Ese é o que é esta reforma laboral. Porque os actuales gobernantes non gobernan pensando nos intereses da maioría social, non gobernan pensando nos intereses da clase traballadora, están a gobernar pensando nos intereses dos especuladores, da banca, da oligarquía, e se non mirade con quen se reunía Zapatero e con quen se reúne hoxe Rajoy. Estamos diante dunha loita de poder entre clases sociais, que hai que decirlo moi alto, con intereses antagónicos. Por un lado, unha oligarquía que pretende conservar os seus privilexios, que pretende incrementar o seu poder económico, que pretende levar a pobreza a miles de traballadores e traballadoras, e por outro lado, aqueles que non estamos dispostos a baixar a cabeza, que queremos defender os nosos dereitos e que queremos construir unha sociedade galega, xusta, democrática, solidaria e máis soberana. Ese é o que nos separa nesta loita tan dura polo poder. Unidade sindical, sí, somos os primeiros que a defendemos, nos centros de traballo, nas empresas, pero cunha idea moi clara. Non nos sirve esta reforma laboral, como tampouco nos serviron as anteriores, porque non se trata de reformar o mercado laboral, non se trata de incrementar a idade das pensións, o que se trata é de que se fagan políticas económicas ao servicio da maioría social. En ese camiño, unidade sindical, toda que se cuida. en la ruina, a loita continúa, las empresas en la ruina, a loita continúa, las empresas en la ruina.